A día de hoxe, nas praias de Vilanova de Arousa o ambiente está tranquilo. O Concello instalou paneis informativos coas medidas a tomar para garantir a seguridade sanitaria, algo que explica o alcalde se está a cumprir. De momento no hay el aluvión del verano, ¿no? Entonces las hemos abierto normalmente. Todo el mundo sabe, hemos puesto carteles avisando de la distancia que hay que cumplir. Hemos puesto claramente, como había una norma y había otro, hemos sumado las dos y son 4 metros entre los postes de las sombrillas y 2 metros entre las personas o las toallas, como le queráis llamar. A pesares desta tranquilidade, o goberno local xa ten preparado o plan que se aplicaría se a situación se descontrola. A medida pasaría por controlar o aforo dos areais de xeito indirecto, prohibindo o aparcamento ás persoas que non sexan residentes en Vilanova. Si nos vemos en esa situación, que no es ahora, ponemos carteles que se pone prohibido aparcar excepto residentes. Entra la policía local con la tablet, mira las matrículas, el que no sea lo multa. Y se acabó. Pero esperemos no llegue. Yo creo que no llegaremos, pero lo tenemos previsto. No vamos a permitir convertir nuestras playas como zona de contagio. Aínda así, Durán explica que ata o momento non se cree que as praias poidan ser zonas sensibles para que se produzan contaxios do coronavirus. O que si preocupa ao rexedor é a coñecida como movida nocturna, que durante o verán se vive noutros municipios. Con el tema de la noche, no hay nada preparado. Y ya vemos que los usuarios de la noche, además son muchos que son gente joven, son los más reacios a usar mascarilla. Bueno, y es muy difícil mantener la mascarilla con 4 copas encima, también hay que decirlo. No, no, es así. Entonces, cuidadito con eso y las zonas de movida. No que se refire ás terrazas, o rexedor asegura que no municipio se tomaron medidas para garantir o distanciamento e ao mesmo tempo apoiar a hostalería. El operativo que se hizo de separar mesas fue estupendo, tan contentos toda la hostelería, no se retiró ninguna mesa, se pusieron más mesas y se cumple. Entonces vamos a mantener eso en verano y si en verano hay que ampliar más las terrazas, ampliaremos más las terrazas. La gente que venga a consumir a Vilanova, pero con seguridad. Durán fai un chamamento á calma e á paciencia da cidadanía para que non relaxen as medidas de seguridade.